Os dous edís nacionalistas de Sanxenxo admitiron en rolda de prensa non creer os motivos que o actual rexedor Telmo Martín esgrimiu para suspender as licenzas de 30 solares urbanizables na vila. Refírome á proposta da suspensión de licencias nos solos urbanizables que están previstos no Plan Xeral, concretamente en 25 dos 30 solos urbanizables. Según se deduce ou se pode interpretar na nota de prensa que remiteu o Concello, pois dá a impresión de que, que lles entrou un ramalazo, a Telmo Martín entrou un ramalazo de ecoloxista, como se fose unha especie de renuncia a todo o que el capitaneou na súa anterior etapa como alcalde. O voceiro do BNG de Sanxenxo afirmou en rolda de prensa que o que parece unha reducción das pretensións urbanísticas do Partido Popular na vila non son reais. O que sí produciu dunha forma clara foi unha especulación urbanística brutal, que onde o negocio nin tan siquiera estaba na construcción de vivendas, sino na compra-venta de terreos, recalificacións de terreos en zonas periféricas do Concello, é dicir, basicamente zonas rústicas, forestais, e aquilo era comprar barato e inmediatamente, despois da recalificación, convertirse nun negocio inmediato. E, como consecuencia deso, tamén viñeron despois anulacións a través de sentencias judiciais de algúns destes desenvolvementos e tamén viñeron o lastre que levamos arrastrando 10 anos de sentencias urbanísticas que condenan o Concello a indemnizar. Para Otero, a política urbanística do PP nas legislaturas anteriores foi equivocada e agora, segundo o nacionalista, están a cometer os mesmos erros.